lugar Fernando Pérez, presidente da Aula Castelao de Filosofía, organizadora do Congreso Internacional desta 63ª Semana de la Educación. Oye, qué pringadas sois, carajo. Muy cuidado, por Oye, a mí... Decía que no me da la Castelao de Filosofía porque a y piso las vamos, sus pero compañeras y compañeros, que son de organización... boa vinda a todos y agradecidos pola vosa colaboración, que é habitual. Correspóndenos este ano tratar o tema da relación entre o pensamento e as violencias. Pensar as violencias é un tema obviamente importante e infinitamente complexo. Precisamente esa complexidade vai nos impedir abordar todas as caras deste tema, que é un tema importante, unha obviedade. O presidente do Comité de Dereitos Humanos declarou en Santiago de Compostela en maio pasado que desde o 11 de setiembre a violencia impregnaba toda a vida política. O aumento de inversións en gastos militares no 2004 foi dun 40% máis que no 2003. A violencia, como dixo Gandhi, e logo repetiu Lula na Asamblea Xeral das Nacións Unidas de 2003, beneficia temporalmente a uns poucos e perxudica sempre a todos. Aspectos que non vamos a abordar que a profundidade necesaria son varios, por exemplo, a violencia militar, a economía do primeiro país do mundo está sustentada nunha economía de guerra e, en general, unha gran parte da economía mundial. Por cada dólar que as Nacións Unidas dedican a misións de paz, o mundo invirte $2.000 en armamento. Esa é a proporción que hai. Pero a violencia non é natural. A pobreza non é natural, as agresións non son naturais. Entre os temas que tocaremos sin a profundidade necesaria, a parte da violencia militar, que é gravísima e que desde o 11 de setiembre é moi notoria, é seguramente a hexemónica. O tema da violencia de xénero tampouco lle dedicaremos atención debida, porque a persona que iba a tratar o tema, a profesora Fina Viulés, por unha enfermedade gravísima familiar, non poderá acompañarnos mañán. Con toda a súa ponencia está colgada na web da aulacastelao.com, que queira baixada poderela. Mañán será sustituída por o economista vasco Santiago Duñaiturria, que tratará outro tema de economía política. A outros moitos temas si os vamos a tratar, desde o tema do perdón e da pena, da elección inaugural que o profesor chileno Fernando Longás impartirá tan pronto acabe este acto, o tema da violencia no ensino, que é insignificante comparada cos outros sectores sociales, o tema da violencia contra a muller no campo da xudicatura, o tema dos nenos, o tema dos xóvenes, que fundamentalmente será abordado por o señor Pérez Esquivel. Non en vano é o creador da Fundación Serpaz, Servicio Paz e Justicia, así como de varias organizacións de apoio aos nenos, que son realmente coas mulleres os grandes referentes da violencia. Trataremos o tema da economía política e compatible a razón hexemónica hoxe dominante máis alá da razón industrial que as nacións sen Estado, o tema da relación entre xenética, bioloxía e violencia, que en ningún caso se pode certificar. Bueno, varios temas que vostedes xa coñecen por o programa. Como temos xente moi importante que nos honra coa presidencia, eu non vou a continuar. Simplemente añadir que hai esperanza, que as cousas non son así por naturaleza e, como di o padre Vicente Ferrer, misioneiro na India, hai momentos en que hai que parar de falar e pasar a facer. Algo que xa José Martí, un cubano, creador de Cuba,
deixou moi claro cando afirmou que o importante non é decir, sino facer. Esperemos que despois do Congreso e despois das nosas discusións e reflexións empecemos ou continuemos facendo. E aproveito para rematar, co abrevío o principio de preocuparme nos tempo, para saludar a todas as personalidades que nos honran coa súa presidencia e coa súa colaboración coa Semana Galega de Filosofía, indo de dereita a esquerda, a miña esquerda. En primeiro lugar está Fernando Longas, de que falei fai un momento. En segundo lugar, Luis Bará, director xeral de Creación e Difusión Cultural da Xunta de Galicia, o noso señor alcalde, o noso invitado de honra Adolfo Pérez Esquivela, que agradecemos moito o esforzo de estar aquí, o señor Xavier Martínez Cobas, vicerreitor da Universidade de Vigo, co-organizadora deste congreso en representación do señor reitor, o señor Antonio Gómez Rivera, subdirector xeral de Caixarova, patrocinadora deste congreso desde a súa primeira edición, e o amigo e compañeiro Manuel Allán. Moitas gracias. Agora, Fernando Pérez, no nome do Congreso, e Manuel Allán, no nome da Aula Castelao de Filosofía, entregan ao señor Pérez Esquivel senllas figuras unha pompa da paz e Castelao respectivamente, de Sargadelos, axeito de boa vinda e en lembranza da súa participación neste Congreso. Buenos días a todos y todas. Es un honor estar con ustedes, de poder compartir la reflexión, las preocupaciones que estamos viviendo en la humanidad y en cada pueblo. Agradezco a los organizadores del Aula Castelao, aquí al señor alcalde, a los amigos y amigas, esta posibilidad. Esta noche voy a desarrollar el tema, simplemente ahora quería compartir algunas ideas. Siempre digo que en esta situación que estamos viviendo tenemos que liberar la palabra liberando el pensamiento. No hay palabra sin pensamiento. Y cuando digo liberar la palabra, tenemos que encontrar el sentido profundo de las palabras. Con una palabra podemos amar, con una palabra podemos destruir, y es tan violenta como un arma. Y uno de los temas que voy a desarrollar esta noche es, tomando el pensamiento de ese gran pensador que es Raymond Panikar, desarmar la razón armada. Tenemos un razonamiento, una cultura de la violencia muy profunda. No es que el ser humano nace violento. Y el desafío que 20 premios Nobel de la Paz en el año 97 propusimos en la Asamblea General de las Naciones Unidas, la década de la cultura de paz y de no violencia, fundamentalmente en los niños, prácticamente en la década donde se ha desarrollado mayor violencia, la guerra, los conflictos. Antes de la guerra estuve 12 días en Irak, fui desde Amán, Jordania, a Bagdad, y pude ver el horror que ya estaba sufriendo ese pueblo. Después de la guerra del Golfo Pérsico y toda la situación actual de la guerra,
Pero esta guerra está en la conciencia, es lo que dice la UNESCO. La guerra nace en la mente de los hombres, y es en la mente de los hombres donde tenemos que cambiar, yo diría en los hombres y las mujeres, cuando hablamos genéricamente de los hombres. Pero, ¿cómo desarmamos esta conciencia armada? ¿Qué es lo que esperamos de la humanidad? Porque lo que sembramos es lo que recogemos, no hay otro camino. Y por eso es muy importante esta presencia, esta reflexión, para saber qué caminos tomar. Un gran filósofo japonés, Suzuki, un monje zen, decía: si no sabes a dónde vas, regresa para saber de dónde vienes. Sabemos nosotros de dónde venimos, cuál es nuestro pensamiento, porque de esto depende hacia dónde vamos. Lo que sembramos recogemos. Todos los campesinos lo saben perfectamente bien. No quiero extenderme más, simplemente es un saludo, es agradecerle estos momentos para reflexionar juntos, para construir juntos, porque esto depende también del mundo que le vamos a dejar a nuestros hijos y a los hijos de nuestros hijos. Y esto depende de cada uno de nosotros. Esto depende también de cómo vamos construyendo los nuevos desafíos de la humanidad. Así que muchas gracias y esperamos poder profundizar y compartir estos momentos que hacen a la vida. Gracias. Ten a palabra Xavier Martínez Cobas, vicerreitor da Universidade de Vigo, o organizador desta 23 Semana Galega de Filosofía. Moitas grazas. Brevemente, únicamente, saudar a todos e todas vostedes que nos acompañan de novo nesta Semana Galega de Filosofía. Ten un inmenso valor para nós como universidade poder participar. A veces, cando alguén se sacrifica e organiza algo como a Semana, os organizadores, parece que o valor é que alguén quere axudar, neste caso a universidade. Para nós é inversa. E inversa porque a Universidade de Pontevedra é unha realidade moi nova e ten a sorte, a fortuna de poder colaborar ou participar de alguna forma nun evento como este que ten xa 23 anos, camiña para os 25, non? E que prendeu na cidade, pero prendeu tamén fora da cidade, un evento para toda Galicia, un evento de pensamento. Tamén neste sentido entronca con a tradición da propia cidade de Pontevedra como lugar que foi de referencia para todos nós en outros momentos e, por tanto, para unha universidade nova que empeza e que, de algún modo, se engancha a cidade, participar, que se nos deixe participar, o diría así, da Semana Galega de Filosofía, pois tamén é unha forma na que nos sentimos especialmente cómodos como universidade. Pouco máis, felicitar os parabéns aos organizadores polo tema, realmente poucas realidades tan importantes e tan obvias, non? Como a existencia da violencia, e nunca malo que todos nos preocupemos de valorar e darle unha volta a todo isto. Espero, polo tanto, por parte que nos toca, que se sintan cómodos e que participen a gusto destes debates. Moitas gracias. Torres, director xeral de Creación e Difusión Cultural da Xunta de Galicia. Representantes institucionais, señor alcalde, relatores, membros da Aula Castelao, amigos e amigas, moi bo día. Quero, en nome da Consellería de Cultura, dar a benvida a unha nova edición, que se van 23 da Semana Galega de Filosofía. Galiza e Pontevedra prezanse de ser lugar de encontro para o debate plural da man dunha entidade como a Aula Castelao, que ten tras de sí unha trayectoria que poucas institucións culturais galegas poden presentar e que cada ano nos ofrece a posibilidade dunha mirada múltiple sobre a situación de Galicia e do mundo a través da palabra e o diálogo con pensadores, analistas e intelectuais de primeira orde. Por iso quero comezar deixando constancia do reconhecemento que merecen as persoas que fan posible este encontro filosófico e cultural.
as persoas que ao longo destes 23 anos fixeron da Semana Galega de Filosofía e da Aula Castelao un referente da cultura crítica e do pensamento plural. Este ano, o tema escollido foi o das violencias, que se analizarán ao longo das 5 xornadas nas súas múltiples formas, manifestacións e ámbitos. Teremos, pois, a oportunidade de reflexionar sobre a deriva dun mundo no que os avances tecnolóxicos, a acumulación de riqueza e a consecución das máis altas cotas de benestar conviven co incremento vertiginoso da barbarie exercida contra a natureza e contra a propia humanidade. Un mundo que se di civilizado e no que se multiplican as injustizas, as desigualdades e as guerras. Unha sociedade que se declara informada e que cada vez se mella máis insensível ante o espolio, a discriminación e o sufrimento, realidades que se difuminan coa distancia física ou mental e que chegan a convertirse nunha rutina que se transmite de maneira intermitente e fugaz. Teremos, en fin, a posibilidade de analizar as múltiples formas da violencia no noso mundo máis próximo, desde a dramática realidade da inmigración que inza de cadáveres as augas do Atlántico ata o fenómeno terrible da violencia exercida sobre a infancia, desde a experiencia da discriminación e a exclusión que sofren sectores cada vez máis amplos da nosa sociedade ata o sufrimento de miles de mulleres que son víctimas de todo tipo de humillacións, de agresións físicas e psicolóxicas e de mortes violentas. É, pois, oportuna a convocatoria da Semana Galega de Filosofía para analizar a complexidade de todos estes fenómenos e para poñer de relevo a responsabilidade que todos debemos asumir á hora de propoñer unha resposta colectiva, un acordo pola convivencia, pola cidadanía, pola tolerancia, polo respecto cara ás minorías e cara ás diferencias, pola paz, que comprometa a toda a sociedade, desde o ámbito privado e familiar ás entidades sociais e cidadáns, desde a escola aos medios de comunicación, desde as empresas ás institucións e poderes públicos. Oportuno é tamén este encontro neste ano dedicado en Galiza á recuperación da memoria colectiva, a denuncia da barbarie e do horror provocado polo levantamento militar fascista de 1936, a lembranza das víctimas da ditadura franquista e a memoria da loita pola liberdade, pola democracia e polos dereitos de Galiza, na que comprometeron a vida e a liberdade tantos homes e mulleres os que hoxe recordamos con respecto e gratitude. Trátase de cultivar a memoria, de devolverlle o lugar despois de tantos silencios obrigados, de tantos olvidos impostos. E máis alá do recordo da barbarie e do terror, máis alá da emoción que desperta o recoñecemento de tantas vidas generosas, este ano da memoria ten que ser unha celebración da vida, a conmemoración da dignidade e do compromiso con ideais e valores que fan avanzar o mundo e dignifican o ser humano. Coa reivindicación destes valores e destas ideas tan necesarios hoxe para construir unha sociedade e un mundo máis dignos de chamarse humanos, damos a benvida a este encontro e desexamos que estes días de reflexión e debate nos axuden a avanzar neste tempo cargado de incertidumes e contradiccións, mas tamén de oportunidades que debemos ser capaces de facer realidade entre todos para que o noso país, Galiza, se signifique como un espazo de convivencia, de tolerancia, de xustiza e de liberdade. Que así sexa. Moitas gracias. Xeral de Caixa Nova, entidade, como sabedes, é patrocinadora da Semana Galega de Filosofía desde o seu inicio no 1984. Moitas gracias, alcalde. Un saúdo cordial para todos. Nesta mañá que comenzamos unha nova semana de Galega de Filosofía, son xa 23 anos que o pensamento busca razón sobre actitudes que están a acontecer no espazo vital dos individuos e da nosa sociedade nesta época da nosa historia que nos tocou vivir. Caixa Nova colabora ca Semana Galega de Filosofía desde a primeira edición, desde aquel lonxano de 1984, na que se iniciaba a andaina o título Teoría e Praxe. Foise esmiuzando a temática de cada edición por un considerável número de intelectuais, galegos, tamén do Estado e estranxeiros. As semanas
teñen dous piares fundamentais: a formación e o intercambio intelectual, e, polo tanto, colaboran o desarrollo social e a análise dos problemas apremiantes que nos afectan. A formación e o desarrollo do capital humano da nosa terra son tamén piares da actividade social de Caixa Nova. Devolvemos á sociedade un aporte moi importante do fruto da nosa actividade financeira a través do dividendo da nosa obra social. Apoiar o desarrollo social e o capital humano da nosa terra faise a través dos plans de formación, fomento de emprego e innovación que foron actividades da nosa obra social, pola que o ano pasado pasaron máis de 250.000 persoas. A Escola de Negocios de Caixa Nova, o Instituto de Desarrollo e o Centro de Directivas Sociales levaron a cabo numerosos programas neste senso. Xa termino felicitando os organizadores e a Aula Castelao de Filosofía que fan posible esta nova Semana Galega de Filosofía. E o meu agradecemento a todos vostedes por a súa atención e despídeme o desexo de que se acabe nesta semana todos os objetivos plantexados para ela. Moitas gracias. Bos días de novo, ben chegados, amigas e amigos, queridos convidados, ponentes, participantes nesta 23 Semana Galega de Filosofía, que unha vez máis convirte a Pontevedra nun amplo foro de debate crítico, de reflexión queda e conclusións certeiras. Quero comenzar saudando especialmente as persoas que nos visitan desde fora de Pontevedra e desde fora de Galiza. Pisan vostedes unha cidade que quera ofrecerlles o mellor que ten, acollelos cos brazos abertos de irmandade e vitalidade, e que está moi orgullosa de que esta Semana de Filosofía siga a ser un gran referente cultural cada ano. Permítanme tamén ter a honra de saudar en nome de todo o pobo de Pontevedra a don Adolfo Pérez Esquivel, Premio Nobel da Paz e símbolo universal dese xeito de ver o mundo en clave alternativa, digna e valente, que tantos e tantas de nós compartimos con orgullo e con esperanza. Grazas a esta semana, cada ano achegadesvos un bo conxunto de persoas de boa vontade que traedes convosco un discurso necesario de reflexión e de liberdade. Reflexión sobre o estado do mundo, sobre o ser humano e a súa aventura persoal e colectiva, sobre as causas e os porqués de todo canto non nos gusta e de todo canto merece un esforzo de mellora. Se o pasado ano falabades aquí da sustentabilidade do planeta e vos preguntabades, como facemos case todos, que facer ante o furibundo deterioro ambiental, hoxe comezades as vosas sesións baixo un epígrafe tan estimulante como é o concepto da violencia. Un atributo, unha forza, un recurso, un xesto co que convivimos todas as persoas e que intentamos gestionar colectivamente para desterrar as súas lóxicas negativas e contrarias ao interese real do ser humano. Pero aquí estamos diante dunha palabra de semántica amplia e ruidosa, de significados e extensións imprecisas, de ambivalencias patentes, de cintileantes imaxes e invisibles formas. Ides darlle voltas a un concepto que por dereito propio temos convertido nun dos grandes asuntos sobre os que xira a esencia do mundo, o devir da política, o debate sobre o futuro e os recursos do poder real para continuar a súa longa viaxe de desigualdade e de miseria. Violencia como concepto oposto a outros como xustiza, a razón, a democracia, a cultura, a educación, a armonía, o dereito, o ser humano. Acostumbróusenos a circunscribir a violencia aos episodios cruentos cos que ademais se nos acostumbrou a convivir, televisando as guerras, poñendo a arte cinematográfica ao servicio do interés militar, inundando o ocio con produtos de fisonomía irracional e bruta. Foron introducindo nas nosas vidas xogos e palabras que reproducen un mundo injusto e interesado
en manter un profundo socavón moral sobre o que sustentar o desequilibrio material, os índices de esperanza de vida, o pírrico acceso á educación ou as relacións entre os mercados e a alimentación. As chagas deste mundo teñen soldados que as protexen, soldados que xa en si mesmos son entes violentos, amenazantes e pavorosos. Chámanse exércitos, chámanse consellos de seguridade, chámanse fondos monetarios, chámanse revolucións de terciopelo, porque sobre semántica e violencia poderíase debater tamén profundamente. Violencias patentes e violencias latentes, violencias evidentes e suxeridas, violencias encarnizadas, armadas de lume e violencias insinuadas, atemorizantes, violencias que nacen da mirada, do aceno, do silencio. Violencias que xeneran medo, temor, horror, que paralizan, que anulan, que enrugan o ser humano, que coutan as posibilidades de disfrutar do tempo e da vida. Violencias ás que tratarades de atopar respostas, que de seguro bordearán o que algúns denominan utopías, alrededor de conceptos tan revolucionarios como a educación integral do ser humano, a redistribución da riqueza, a negación da avaricia, unha xusticia universal, a desmonetarización das relacións humanas ou o uso responsável e xusto dos recursos do planeta. Quero dicirlles que desde esta pequena cidade e cos recursos que o sistema nos permite, chamados competencias na linguaxe administrativa, loitamos sen tregua e sen descanso por un mundo no que determinadas formas de violencia urbana queden desterrados, minorados ou polo menos abertos a debates vivificantes e maduros. Estamos procurando un entorno sano no que os nenos e os maiores paseen sin perigos, unha cidade con espazo para a convivencia, o coñecemento e a armonía, unha cidade que quere alonxar tórridas presenzas que violentan a paisaxe e o benestar do ser humano, unha cidade cohesionada en a que sexa posible vivir en saúde. E tamén unha cidade na que intentamos minorar as violencias cotidianas, con vítimas caladas ou estridentes, de xénero, de idade, de condición sexual, de nación, de lingua, de diferencia económica, laboral, de raza, dúcias de violencias coas que de seguro convivimos moitas veces de maneira inconsciente. Para iso temos armas como a cultura, a educación, o equilibrio social, unha promoción económica e un benestar social pensando en todas e todos, nas grandes maiorías e non nas pequenas élites ben asentadas. Así, lles ofrecemos Pontevedra a propios e visitantes, limpa, amável, con memoria, viva, consciente e digna. E así lle la dedicamos a todas e todos, o noso mellor ánimo de que esta semana de filosofía veña a convertirse unha vez máis no crisol no que confluyen os máis finos e intelixentes debates do presente. Moitas gracias. Queda inaugurada esta 23 semana Galego de Filosofía, Congreso Internacional 23 Semana Galega de Filosofía.